Convocamos este acto para analizar a situación que está vivindo a parroquia de Cabral. Ten ahora mismo, como xa podestes ver nos medios, un proxecto dun macrocentro comercial sobre terreo de monte comunal. A administración e a promotora aproveitan a situación de crise esta para chantaxear a nivel económico. En primeiro lugar, os comuneiros coa venda dos seus terreos, posterior a población con futuros postos de traballo que din que vai traer este macrocentro comercial. Únicamente o proxecto favorecerá ao grande capital multinacional, acabando ou destruindo o pequeno comercio e destruindo tamén unha gran parte do terreo de monte comunal que hai nesta zona. Dende Isca posicionámonos totalmente en contra da destrucción do terreo natural a favor do ladrillo, do cemento, da especulación co ladrillo co cemento. Ao mesmo tempo posicionámonos en contra da construción de centros comerciais que o único que favorecen é continuar nun modelo caduco de destrucción do pequeno comercio, do comercio de barrio e do comercio popular. Trouxemos hoxe para analizar esta situación, en primeiro lugar, agradecendo tamén a súa presencia a Susana Blanco e Mónica Pazo, que son residentes en Cabral, comuneiras afectadas, e que nos falarán da situación que trae consigo Porto Cabral, das súas loitas, de perspectivas que ven de loita, un pouco do que elas van vendo. Tamén Alfredo Pereira, que no cartaz estaba mal posto, pedimos disculpas e agradecemos a súa presencia, que é o presidente da Organización de Comunidades de Montes Veciñais en Mancomún, e que falará sobre a situación dos montes veciñais, das alternativas que hai para estes montes sen chegar a estes momentos de especulación. E, agradecemos a que estedes aquí. E ao rematar o que queremos é abrir unha quenda de palabras para que todo o mundo se pronuncie, non só a xente de Cabral, que tamén é importante que falen, senón a xente de Vigo, xa que é algo que nos afecta a todos en maior ou menor medida. Gracias. Pois o tema do proxecto de Porto Cabral creo que comezou a primeiros de ano, cando empezou a sair en prensa, sin que os veciños superan ben de que se trataba, o Concello e todos apoiando este macroproxecto que, personalmente non creemos que teña moito futuro. Gracias ao apoio dos veciños conseguimos o 21 de abril, se non me equivoco, votar abaixo a primeira asamblea. Gracias aí intentamos xuntarnos máis xente, a asociación de afectados de Lineiriños, fixemos tamén unha andaina por todo Cabral. A verdade é que creo que foi bastante ben, non sei exactamente canta xente acudiu, pero foi un número considerable. E incluso na asamblea do día 26, se non me equivoco, de maio, que tamén votamos abaixo, porque va como co mismo orde do día, pois o apoio foi moito maior. Saiu na prensa, na televisión. E nada, a intención basicamente é que informen de maneira correcta de que se trata este proxecto, que a xente sepa se vai votar a favor ou en contra, pero que está votando. Tamén insistimos no tema da votación, porque querían que fora man alzada. Son uns 800 comuneros aproximadamente, e creemos que, o mínimo é que se informe e que se vote en urna e de maneira privada, claro. E non sei, pois ahora mismo estamos intentando conseguir el maior apoio, intentando facer pancartas para que todo o mundo sepa, conseguir, obviamente, que isto non vai a máis e que non se chega a facer. Recordar tamén que non existe ningún proxecto nin no Concello, ninguén sabe de hasta onde chegan os límites dese macrocentro comercial, a onde se van a destinar os cartos que se consegan da venda ou da expropiación dese monte, porque é un roubo, non é nin unha venda, nin un aluguer, nin é nada, é un asasinato. Aparte tamén hai casas afectadas, manantiais de auga, unha riqueza natural, hai plantacións de árbores, o sea, é un corazón vegetal de Cabral bastante importante, de Cabral, de Vigo. O único que hai tamén en Cabral é reflejar que é super importante protexelo
é unha comunidade de montes que está super centrada e super preocupada en deshacerse del por un puñado de cartos, que nin siquiera se saben para quen van a ir, o que vai pasar con o monte tampouco lles interesa, nin a comunidade de montes, nin o concello, nin a algunha xente de Cabral tampouco creo que non lle supón ninguna pérdida. Para mí, dende logo, sí. Perder ese monte, perder, non sei, para mí perder unha parte de min. Dame pena que se fagan este tipo de proxectos invisibles, que se presenten así fotos, non? De que queda moi bonito, de que agua, pista de hielo, esquiar aí en pleno centro da ciudad, e que non se paren a pensar que é inviable, porque agora mesmo a cidade de Vigo está en unha crise total, nunha bancarrota tanto no aeroporto como na metalurxia, na mar, está todo para baixo, o sea, se colle Citroën agora unha baixa, xa non temos nada, non quedan recursos en Vigo. Estar protexendo un proxecto destas características aquí, non, sabes? É que non cabe no raciocinio de ningún ser humano, non sei nin como a xente pode estar tan sequera pensando que va a traer futuro. E despois que os cartos dese monte seguramente serán para actividades do Concello, para seguir devastando Cabral. Quero dicir, non quedaría con levarse solo o monte, senón que desaparecía a meirande parte dos barrios de Santa Mariña ou da Becerreira, e despois tamén utilizado para, supostamente, para a cidade deportiva do Celta, en Valladares, que eu penso que xa teñen unha cidade deportiva moi bonita en Candeán, e que se queren arreglar algo, que arreglen ali, que reguen, que lle den cariño e que o utilicen. E senón, pois, non sei, que utilicen balaídos máis, penso que non necesitan máis cousas, e os cartos dos montes son para regenerar os montes e para estar cos montes e proteger os montes, e non para especulación, e non para botarlle cemento en riba, e deixarnos en monte. Eu, pola miña parte, o único que quero decir é que o monte non se vende, e non queremos que se venda. Meu pai sempre asistiu ás asambleas, e nas asambleas non son as de agora, falo das de sempre. Ali é punto, votación e pa casa. O meu pai a mí nunca me chegou a casa, nin a mí, nin a miñas irmáns, nin a miña nai, nin a ninguén da miña casa, o día, hoxe falamos isto, que vos parece? Para a seguinte semana hai unha votación, xa máis, ou seja, hai un mal xa de raíz, o sea, que é totalmente machista, moi apuradas as decisións, pero xa seña para vender un pino ou para facer unha canalización. As actividades que facemos para mover e para que a xente se involucre un poquinho neste tema está máis que feito, o sea, nos bares, nas ferreterías, na rúa, en todos lados, e nas pegadas, nas pintadas, en pancartas. Estamos aí loitando con eso, pero hai moita xente. Unha asamblea para veciños, a que acudiu bastante xente, eu creo que gracias a iso, na última asamblea tuvimos o... E andaina, mírase participación e involucración. Que falta moito por hacer, seguro. Que o voto teñen os homes, ese é o carallo, sabes, de sempre, de sempre. Bueno, boa tarde a todos e a todas. É o primeiro que teño que facer en nome da organización que represento, a Organización Galega de Comercio de Montes, e agradecer a Organización da Mocidade Isca que me tivera convidado a participar nesta charla para falar en concreto do proxecto Porto Cabral e en xeral do que son os montes veciñais en Mancomún, que para nós son o gran desconocido da sociedade galega. Se me permitides, para centrar un pouco o tema, quería facer algunhas consideracións do que son os montes veciñais en Mancomún. Bueno, o monte veciñal en Mancomún ocupa na nosa nación un tercio do territorio, é dicir, estamos falando de unhas 700.000 hectáreas de monte que son veciñales en Mancomún. É unha titularidade de carácter xermánico, é dicir, pertenece a unha comunidade veciñal sin asignación de cuotas, independentemente de que se formen no momento dado. É dicir, unha persona é titular, a mí non me gusta usar a palabra propietario, porque entendo que os veciños e veciñas comuneras non somos propietarios, sino que somos titulares duns bens que temos a obriga de deixarlos nas mellores condicións aos que nos precedan.
É dicir, que somos titulares destas terras non por ter, sino por estar. E isto é fundamental. É dicir, unha persoa que viva na capital do Estado e teña casas ou fincas nunha parroquia non ten dereito a ser comunero, mentras que unha persona que porque teña situacións económicas dramáticas viva nunha tienda de campaña nunha parroquia, sí que ten dereito a ser comunero. Isto é unha cousa fundamental do tipo de propiedade, do tipo de titularidade que estamos a falar. Precisamente por ser unha titularidade de carácter xermánico, os montes veciñais en Mancomún non se poden nin vender, nin dividir, nin embargar, nin alienar. A expropiación, que a nosa organización está en contra de todo tipo de expropiación dos montes veciñais en Mancomún, significa a eliminación física do monte veciñal para sempre. É dicir, a partir dunha expropiación, os montes veciñales deixarán de cumprir as tres funcións que todo o monte debe cumplir, que é a función económica, a función social e a función productiva. A nosa organización está radicalmente en contra das expropiacións, ao contrario, está a favor de que se recupere monte veciñal Mancomún, porque se antes falei de que en Galiza están recuperados 700.000 hectáreas de monte veciñal, ainda hai sobre unhas 400.000 susceptibles de ser recuperados porque no seu día foron montes veciñais en Mancomún. O exemplo de Carvalho é un caso, e o exemplo de Salceda en Pontevedra, que está agora nos medios de comunicación, é outro, que se recuperou monte veciñal ao exército onde tiña instalado a Vilat. Para proceder á expropiación do monte veciñal en Mancomún somente se pode facer por intereses xerais e hai que levar adiante o que se chama un acto de prevalencia. Que é un acto de prevalencia? O acto de prevalencia consiste en que o Consello da Xunta, é dicir, o Goberno galego, os conselleiros e conselleiras, teñen que declarar, teñen que decidir se é prevalente o monte ou é prevalente o que se vai instalar no monte. Se falamos, e todo isto falando de interés xeral, evidentemente, se discutimos se é prevalente un monte veciñal, un centro de saúde, un centro de ensino, bueno, é discutible. O que non é discutible é discutir a prevalencia sobre un tipo de instalación que vai a beneficiar a mans privadas, como é o caso do Porto Cabral. Estáse falando nos medios de comunicación de unha figura que se vai aplicar aquí no Porto Cabral que non existe, e é a figura da expropiación pactada. Non hai expropiación pactada. Ou hai expropiación ou hai o que se chama aluguer o dereito de cesión, é dicir, a comunidade veciñal pode ceder para hacer uso un monte, nunca perde a titularidade, pode ser un error, pero non se perde a titularidade, e como máximo somente poderá ser por 30 anos, se é para casos de interés particulares. No suposto de que seña para interés público, pode ser indefinido mentras non se cambie o uso desa terra. É dicir, se cede para facer un centro de saúde, até que existe o centro de saúde, expropiaríase. No momento en que o centro de saúde deixa de funcionar, non pode o Estado dedicar a outra cousa. Bueno, as asambleas para actos de disposición, porque este tipo de actos, expropiacións, cesións, alugueres, chamanse actos de disposición, requieren un quórum en primeira convocatoria do 50% e en segundo convocatoria dun 30%. Senón, o que se acorde nesa asamblea non ten validez ninguna a efectos normativos. Bueno, os montes veciñais en Mancomún, ademais de ser unha seña de identidade da nosa nación, e na mesma altura que a fala, ca lingua, é dicir, son titulares comunitarias, é dicir, non son nin titulares públicas nin privadas, senón é outro tipo de propiedade. Por certo, é un tipo de titularidade que non está reconocida nin na Constitución do Estado español, nin no Estatuto de Autonomía, ao contrario, que os nosos veciños portugueses, que na Constitución da República Portuguesa está reconocida este tipo de propiedade que eles tamén lle chaman comunitaria, ainda que ali en Portugal os montes veciñais conócense por nomes de baldíos, por certo, da zona que son eu, que cerca daqui sempre foron baldíos até que viu a lei de montes. Eu acórdome cando viñera me dicía vai a leña ao baldío, ou vai as piñas ao baldío, non me dicía ao monte veciñal. Bueno, os camaradas portugueses siguen mantendo ese nome. Iso é fundamental, porque desta maneira, a non estar reconocida esta titularidade especial, singular,
os montes veciñais de Mancomún están catalogados como montes privados, e non son montes privados, é dicir, non son públicos tampouco, pero non son privados porque pertencen a unha colectividade, a aqueles que forman no momento dado a comunidade veciñal. Os montes veciñales, isto é un tema que creo que merece unha reflexión, porque se cadra é certo, pero tamén se cadra non está ben metido no sentido da sociedade. O monte veciñal Mancomún está xestionado democráticamente, cos seus errores e cos seus acertos, evidentemente, iso hai que reconocelo, por unhas 3.000 comunidades de montes, é dicir, que participan na xestión deste ben comunitario ao redor de 150.000 galegos e galegas, que deciden en asambleas xerales o que como se debe pôr en valor o monte veciñal. Sin ánimo de querer ser presuntuoso, eu casi me atrevo a afirmar que o funcionamento, xa digo, con errores e con acertos, que o funcionamento das comunidades de montes é o funcionamento máis democrático que existe en calquera entidade. E vou explicar por qué. Primeiro, porque a Xunta Rectora só ten a capacidade de levar adiante o que diga a Asamblea, non ten outra capacidade a Xunta Rectora das Comunidades de Montes. Segundo, porque existe o dereito de revocación de cargos. Que saiba eu, isto só existe na Constitución bolivariana. É dicir, aquí elíxese democráticamente un alcalde e o temos un alcalde ou un presidente da Xunta de Galicia ou o presidente do goberno e o temos que aturar 4 anos de mandato, faga o que faga. Nas Comunidades de Montes existe o dereito da revocación, é dicir, o 25% da veciñanza comuneira pode exixirle á Xunta Rectora vixente que convoque unha asamblea e se no plazo de 2 meses non a convoca, estes 25% de veciños e veciñas comuneiras poden autoconvocar unha asamblea e se cumpre a legalidade é a que vale e perde todo o dereito a anterior Xunta Rectora. Isto é o dereito de revocación que eu creo que non é moi coñecido, pero existe na lei e o problema é que non se aplica. E é un momento, eu sempre que debato nas Comunidades de Montes que hai problemas, sempre lle digo á veciñanza comuneira que máis que ir ao pleito por un tema, que ao final quen decide un suizo ou unha suiza, digo, aplicade o dereito de revocación, porque significa falar ca xente e cando te presentas con un 25% tes un respaldo da xente, non é un xuez que dice o que queiras e resulta que a mellor non ten un respaldo por detrás. Por iso o dereito de revocación que digo só existe, que saiba eu, na Constitución bolivariana, está na lei das Comunidades de Montes. E máis, incluso a lei de Montes permite que se un veciño ou unha veciña comuneira entende que se fixo unha xestión ilegal sobre o monte veciñal, pode presentar un pleito e se gana o pleito, o coste dese pleito vai á Comunidade de Montes, non vai a él, ou a persona que fixo a declaración. Seguindo un pouco, isto digo, bueno, porque eu igual me equivoco, pero entendo que o monte veciñal é desconocido na sociedade e creo que vale a pena. Outro punto importante é que decir que nós defendemos que a veciñanza comuneira son os únicos e legítimos titulares dos montes veciñales e que teñen pleno dereito a decidir sobre eles. Agora ben, este dereito ten que estar condicionado e as condicións que nós defendemos para este dereito é que ten que ser na defensa do monte veciñal, ten que ser dentro dunha ordenación do territorio, ten que ser dentro dunha ordenación dos usos do territorio que beneficien as maiorías sociais da nosa nación e ten que ser con total información e totalmente legal. Dentro deste marco, que por certo non se dá, pero que hai que pelexar por ele, o dereito a decidir sobre estas terras correspóndelle, a meu entender, á veciñanza comuneira. ¿Cuánto tempo tengo? Tranquilo. Non, que se me enrollo. Bueno, sigo, non? Podo seguir un pouco. Bueno, cal é o futuro do monte veciñal de Mancomún en Galicia? O futuro pasa por 3 eixos. É dicir, primeiro, o que dixen antes, recoñecer esta titularidade comunitaria como unha máis e distinta das que existen, da pública e da privada, e que se poida desenvolver en plena igualdade de condicións cas outras titularidades. Segundo, a defensa da integridade da superficie do monte e a recuperación de todas aquelas terras susceptibles de ser declaradas como monte veciñal de Mancomún.
Por lo tanto, como dixen antes e repito agora, nós, a Organización Galega de Comemontes, estamos en contra das expropiacións do monte veciñal, porque significa a eliminación física da terra para sempre, e estamos a favor por a adquisición de monte veciñal. Por certo, esta cuestión fomos quen de obrigar a Consellería de Medio Rural, que na Lei de Montes de Galiza, que é recente, aprobada en xullo do ano pasado, se permitise que cos cartos que veñan de expropiacións ou de alugueres, os montes se poden comprar, adquirir terras, e estas terras pasan a ser monte veciñal e mancomún. Porque antes non era así. Antes, evidentemente, había certos notarios e certos registradores que permitían a compra de montes, ainda que non era legal, non era legal, era legal, porque dependía de protección, pero non era un veciñal e mancomún, era terra de propiedade dos X veciños e veciñas que nese momento compraban. Desta maneira é veciñal para sempre, pos de hoxe, pos de mañana, pos de pasado. O cal, a diferencia é importante, porque outro sería unha propiedade privada de 30 ou 40 e isto sería unha propiedade veciñal para toda a vida. Nos defendemos a adquisición de monte veciñal porque de nada vale ter cartos se non temos terra. Iso é a defensa que temos nós. O terceiro eixo por onde ten que camiñar no noso entender o futuro do monte veciñal é hacia un monte multifuncional e sustentável, axustado, en primeiro lugar, ás demandas da veciñanza comuneira e, en segundo lugar, axustados á demanda da sociedade, porque o monte veciñal, ao ser un ben de carácter xermánico, ten características de ben social e de ben común. Esta multifuncionalidade, donde non entran os centros comerciales, evidentemente, esta multifuncionalidade, ainda que buscando a compatibilidade e a integración de todos os seus usos, terá que basearse en en dous ou en tres usos do monte, chámese forestal, agrogandeiro, biomasa, patrimonio, paisaxe, cogumelos, apicultura, etc. Claro, dentro deste monte multifuncional que plantexamos non aparecen centros comerciales ni lugares de ocio, evidentemente. Esta posta en valor do monte veciñal ten que marcarse, como dixen antes, nunha ordenación do territorio, nunha ordenación de uso de terras, nas características morfolóxicas do monte e na xeografía humana. E despois disto, na decisión tomada democráticamente en Asamblea Xeral. Esta multifuncionalidade dos montes veciñales ten que levarse adiante dende a óptica da sustentabilidade. Pero nós, e non sei se digo algunha aberración académica, pero igual, creo que digo para que se entenda, nós, cando falamos de sustentabilidade, non só falamos de sustentabilidade física, é dicir, non esquilmar os recursos do monte, intentar que os recursos do monte continúen por séculos e seculorum, sino que tamén defendemos que ten que ser humana, é dicir, que da riqueza, das pulvarías xeradas polo monte veciñal, os principales beneficiarios ten que ser a veciñanza comuneira, porque hai que fixar poboación no medio rural. Un monte veciñal e mancomún sin poboación, se nos botan do monte, o franquismo xa nos botou do monte cando impediu o aproveitamento agrogandeiro, os intereses económicos especulativos e urbanísticos que nos botar do monte no seu beneficio. Se iso así, se a veciñanza comuneira non vive a carón do monte, se os titulares destas terras non vivimos a carón do monte, o monte non ten futuro, porque o monte virá o abandono da terra, o abandono da xente, e despois do abandono, como está demostrado tamén na política franquista de forestación salvaxe dos montes, ven os lumes. E cuarto eixo por onde ten que pasar, que estas funcións veciñales, a función productiva, a función social, a función medioambiental, ten que cumprir todas, pero para nós, e isto se cadra é un debate tamén, sobre todo con grupos ecologistas, para nós a función medioambiental non pode ser unha función estanco, non pode ser unha función departamental, é dicir, a nós non nos vale un monte veciñal forestado salvaxemente con eucaliptos e que teña 200, 300 metros cuadrados de carballeiras. Non nos vale. Para nós non é un monte sustentable. Para nós, a función medioambiental dos montes veciñais e mancomún teñen que estar presentes en todos e en cada un dos usos do monte. Esa, para nós, é a función medioambiental que teñen que ter os montes veciñais e mancomún. Por iso, nós
Entendemos que debe haber un pacto entre a veciñanza comuneira e a sociedade, e así como os titulares destas terras temos que admitir, e non só admitir, sino que temos que defender que en beneficio das maiorías sociais da nosa nación haberá usos do monte que non podamos facer. A sociedade tamén ten que entender que donde sí se pode esta hipoteca ten que ser recibida con certas compensacións por os titulares das terras. Este é o gran problema que existe agora ca Rede Natura, onde todos defendemos a Rede Natura, pero a Rede Natura que fixo até agora o Partido Popular é pintar de verde trozos de mapas sin levar adiante os plans de xestión nin o plan de ordenación e, polo tanto, crea enfrentamentos. Porque nós entendemos que estas compensacións que deben recibir os titulares das terras pola función medioambiental non é unha esmola, non é unha caridade, é simplemente unha redistribución social dos custes medioambientales, que se beneficia toda a sociedade teremos que pagarlos. E o quinto punto, por onde nos camiña o futuro do monte, que non coincide, como estades mirando, co proxecto Porto Cabral, é apostar a posta en valor dos montes veciñales seña feito dende a óptica da xestión comunitaria dos recursos. A xestión comunitaria dos recursos, como deixou demostrado a Premio Nobel de Economía do ano 2009, Eleanor Armstrong, é tan eficaz como a función privada, pero ademais é sustentável. Porque a xestión comunitaria dos recursos é unha alternativa á explotación capitalista dos recursos. A xestión comunitaria dos recursos entende o traballo como un dereito social, plantexando con salarios e condicións de traballo dignas e permitindo a contratación de sectores desfavorecidos, como pode ser a mocidade, a muller, discapacitados, maiores de 45 anos, etcétera, etcétera. Isto só se pode facer dende unha óptica da xestión comunitaria dos recursos e non dende a óptica da explotación capitalista dos recursos, que é totalmente contrario, e entendo que é unha alternativa e, además, interesante de plantexar. Bueno, este é o futuro que entendemos nós de relación á Lega de Montes do monte veciñal. Pero agora podemos contrastalo ca política que hai agora e ca política necesaria. Bueno, a política do Partido Popular hacia Monte Galego está baseado en dos principios. Un principio é considerar os montes veciñais en común como un chan barato onde se pode ubicar instalacións para ocio e disfrute das élites da sociedade, campos de golf, zonas residenciales, grandes coutos de caza, ou onde se poden instalar actividades comerciales de tipo colonial, centros comerciales, minería, etcétera, etcétera. Que quero dicir cando digo explotacións de tipo colonial? Bueno, porque son aquelas que esquilman os recursos donde se dan e as plusvalías vanse para os centros de decisión política. Por iso nós decimos que esta explotación é de tipo colonial. O que pasa é que ao Partido Popular que hai que reconocerlle unha cousa, que é coherente e fai as cousas que pensa. Porque dentro deste camiño de entregarlle aos montes veciñales como terra de chan barato, podemos decir que modificou a Lei de Ordenación e Protección Urbanística que aprobara o bipartito, e ali, a partir desa modificación que foi inmediatamente despois de tomar o poder logo dos 4 anos de goberno bipartito, os montes veciñais deixaron de ser solo rústicos de protección forestal para pasar a ser solo rústico de protección ordinaria, é dicir, para deixalos sin ningún tipo de protección. Un caso concreto que está pasando en Cabral esta modificación. Outro é que derogou o decreto eólico elaborado pola Consellería de Industria, dirixida políticamente polo BNG, e o sustituiu pola Lei de Aproveitamento Eólico. E a diferencia é fundamental. Podemos discutir se o decreto tiña certos errores, que os tiña, pero tiña unha cousa clave, e a clave era que para que unha empresa pudera instalar parques eólicos nun lugar, tiña que contar co 75% favorable dos titulares. Iso é importantísimo. Iso é darlle valor ao rural. Que pasa agora? Agora unha empresa quere por un parque eólico, chega aos titulares, non están de acordo, bueno, igual. Chama a xunta, mira, expropia a terra, e expropia a terra. A diferencia é fundamental entre, evidentemente, en vez do 75 podía ser o 80-90, bueno, pero nós chegamos, daquela, chegamos a un acordo coa Consellería dirixida polo BNG e aceptamos o 75%, que nos parecía un avance fundamental, porque, ademais, todos os proxectos eólicos tiñan que vir xunguidos con un proxecto de desenvolvemento rural.
chamase agricultura, gandería, cogumelos, etc. É dicir, apostábase por pôr o valor en rural. Bueno, como podedes comprobar, o proxecto Porto Cabral entra dentro destes principios da política de montes do Partido Popular. O segundo eixo fundamental, o segundo principio que ten o PP, o Partido Popular para o monte veciñal, é usurpar as terras comunitarias a veciñanza comuneira para entregalas de balde ás empresas forestales. Empresas forestales que van a dedicar estas terras á plantación de eucaliptos glóbulos para fornecer a pasteira que temos aí en Pontevedra, ou a plantación de cultivos enerxéticos. Plantación de cultivos enerxéticos significa plantar no monte eucaliptos e nas terras agrarias chopos para en 4 ou 5 anos cortar para queimar. Iso é cultivos enerxéticos. Iso é ao que lle queren dedicar as empresas forestales as terras de monte veciñal e mancomún. E o Partido Popular, coherente como é, na defensa dos intereses económicos que representa, na Lei de Montes de Galiza aprobou unha orden polo cal aquelas comunidades de montes que teñan os seus montes veciñales conveniados e consorciados e con deuda, agora sería difícil explicar o que a deuda non é o caso, pero, bueno, por resumen, a deuda é sempre falsa, é sempre a favor do Estado e nunca a favor dos comuneiros. Bueno, aqueles que en 4 anos non paguen as débedas, obrigados teñen que asinar un convenio con unha empresa privada donde perden a xestión. É dicir, non perden a titularidade, pero perden a xestión. Un caso, se Cabral fora un monte veciñal que non é o caso, pero que tuvera convenio consorcio, dentro de 4 anos, quen decidía non eran os comuneros, sería a empresa, porque tiñan que entregarlo. Despois, outra cousa tamén neste sentido, o PP eliminou a Lei de Prevención e Defensa contra Incendios Forestales, tamén promulgada pola Consellería do Medio Rural, dirixida políticamente polo BNG, no cal prohibía forestar en réxime de monocultivo forestal máis de 50 hectáreas de forma continuada. Eliminaron esta prohibición e agora todo monte galego pode ser plantado de eucaliptos glóbulos, sobre todo que o que máis te interesa ás empresas, porque eucaliptos glóbulos para a empresa ten unha ventaxa, é dicir, é unha planta que produce 3 cortas sin traballo, solas. Entón, a empresa e cultivos enerxéticos que beneficiarán a todos menos aqueles que viven, traballan e xestionan o medio rural. Despois, tamén a súa política é de impedir que os veciños e veciñas comuneiros seamos os que poñamos en valor o monte. É dicir, aí, en este camiño, o PP acaba, en todos estes 4 anos e pico que leva de legislatura, non permite que as comunidades de montes señan beneficiarias de axudas para aqueles produtos non maderables do monte. É dicir, se unha comunidade de montes en Asamblea Xeral decide que o monte veciñal, unha parte dela, hai que dedicarlo á produción de cogumelos, apicultura, frambuesas, arándanos, bueno, pode facelo, pero non ten axudas. E pola contra ten axudas a empresa privada. Unha empresa privada, se convence, se chega a un acordo co titular da terra, pode pedir estas axudas. E o comuneiro e comunera non pode pedirlas. Están apoiando a xestión empresarial dos montes veciñales e non a xestión comunitaria, como decía antes. O mismo que non permite ser beneficiarios de proxectos productivos do que lle chaman proxectos denominadores e pon moitas pegas para loitar, para facer cuadrillas de loita contra o lume. Eles queren que as loita contra o lume, en vez de facelo ás comunidades de montes que se darían traballo, o fan as empresas, e entón casi obligan económicamente que se unha comunidade de montes quere facer unha cuadrilla, o precio que vai, a subvención que lle van a dar, vai ser a subvención para un traballo mecanizado que moito menos que o traballo manual. Por lo tanto, as comunidades de montes moitas veces hai algunhas fana, porque incluso non lles interesa que a subvención sea peor, e os que defendemos que hai que crear posto de traballo facemos igual, pero moitas comunidades de montes ante ese tema non contratan o personal e contratan a unha empresa que teña un tractor e lle faga o chollo, etc. Por lo tanto, a política de monte do Partido Popular ten como objetivo para o monte veciñal que os intereses que se beneficien sean os intereses do capital
os intereses económicos, os intereses urbanísticos e os intereses especulativos. Non pensa que os grandes beneficiarios da posta en valor dos montes de Vicérsimo Común seña para as populacións que ainda hoxe se resisten ou nos resistimos a abandonar o medio rural. Non sirven para acadar un monte multifuncional e sustentable, é dicir, un medio rural vivo. Que é un medio rural vivo? Pois aquel onde persoas se dedican a diversas actividades, onde teñamos condicións de vida dignas, onde haxa infraestructuras e servicios para ter esas condicións de vida dignas. Eles interesan un medio rural abandonado para acampar por súas anchas. Isto é un tema importantísimo e un tema tamén de debate, porque por este camiño chegaremos un día, se non o paramos, é que o medio rural estea deshabitado, polo cal, cando veña algún proxecto de corte colonial ou de corte imperialista, non seremos quen de facerlle fronte, porque, entre outras cosas, non haberá xente para facerlle fronte. Este é un tema fundamental. Bueno, a política de montes que precisa o noso país, evidentemente, é unha política radicalmente distinta a esta política do PP que veño explicando eu. Hai que cambiala de punta a rabo esta política de montes do Partido Popular. Ora ben, esta política de montes non vai cair do ceo, non vai ser ventureira, non vai nacerse porque sí, senón que as comunidades de montes, a sociedade ten que reivindicarla. Reivindicando, empezando polos comuneros e comuneiros, organizándose nas súas parroquias, estas comunidades organizándose a nivel de bisbarra e estas bisbarras analizándose a nivel de toda a nación. Temos que crear, non podemos estar solos, temos que crear alianzas con outras organizacións sectoriais que traballan no medio rural, chámense agrarias, medioambientales, sindicales, etc., sobre todo con aquelas que partindo dos principios da autoorganización conxuguemos a defensa dos intereses sectoriais da nosa organización cos intereses da maioría social do noso país. Dito isto, pois quería engadir unha cuestión, porque a veces, claro, decía aquí antes a compañera que estamos en época de crisis e venden o rollo dos puestos de traballo, etc. Bueno, aquí había que discutir certas cousas. Nós non acreditamos que o monte ten que ser productivo, e moito menos productivista. Nós acreditamos que o monte ten que ser multifuncional e sustentable. Pero, indo ao campo deles, xogando coas súas regras de xogo, os argumentos que dan son falsos. Vou dicir unha cuestión. Eu non sei cantos postos de traballo dará ese proxecto, pero, por exemplo, vou pôr a produción máis pequena que ten o monte a unha das máis grandes. E xa digo, non acreditamos na función somente productiva do monte, pero, por exemplo, dedicado ao que menos pasta dá, que é a cultivo de eucaliptos, o rendimento serían 420 euros hectárea ano. Se o dedicamos a frondosas, este rendimento sería 2020 euros hectárea ano. Se o dedicamos a, por exemplo, un aproveito gandeiro, vou falar do porco celta, pasaríamos a ter unha produción de 5.000 euros hectárea ano. E se o plantexamos un cultivo agrario, por exemplo, frambuesas e arándanos, estamos falando dunha produción de 12.000 euros hectárea ano. Que ten máis puesto de traballo. E xa digo, non acredito na función productiva dos montes, pero xogando nos campos deles, esa burra que venden non é certa. Faltan os dentes esa burra. Dito isto, bueno, polo que dixen así en resumen, para depois que este debate, o proxecto de Cabral significa expropiación de terras e, polo tanto, eliminación física do monte vecinal para sempre. O proxecto Porto Cabral non aposta por camiñar hacia o logro dun monte multifuncional e sustentável. Elimina da súa superficie unha boa parte da función medioambiental que todo un monte debe cumprir e, evidentemente, non aposta por unha xestión comunitaria dos recursos porque o centro comercial de ocio é unha explotación capitalista dos recursos. Dito isto, bueno, parece que queda claro de que o proxecto do Monte Cabral está máis dentro dos principios políticos da política do Partido Popular que dos principios políticos daquela política de montes necesaria para que teña futuro monte e o que teña futuro rural e que teña futuro país,
que o logro dun monte multifuncional e sustentable. Se cadra pode parecer un pouco radical no que vou dicir, pero un monte que non seña multifuncional e sustentable non ten futuro. Moitas gracias.